blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra, a través dun novo aviso fitosanitario da Estación Fitopatolóxica do Areiro, informa de que as condicións climatolóxicas rexistradas nos últimos días, con precipitacións e episodios puntuais de calor e bochorno, favoreceron un escenario de risco para o desenvolvemento do mildio na viña. Se ben, polo momento, non se detectaron síntomas da enfermidade nas parcelas controladas, nin se recibiron avisos de outros predios, a aparición de manchas podería producirse de maneira inminente en todas as comarcas vitivinícolas da provincia. Ante esta situación, o persoal técnico recomenda realizar a primeira intervención antimildio da campaña nas parcelas máis desenvolvidas, especialmente tendo en conta as previsións de novas precipitacións para a primeira metade desta próxima semana. En moitas viñas xa se efectuaron tratamentos, aínda que se advirte de que en algúns casos se realizaron con vento, o que reduce a eficacia das aplicacións e supón un incumprimento da normativa vixente, ademais dun risco para as persoas e o medio. Nestes casos, así como nas parcelas onde non se tratou ou non se realiza seguimento específico, recoméndase intervir para garantir a protección do cultivo. A Deputación lembra a importancia de respectar en todo momento as boas prácticas fitosanitarias, evitando tratamentos en condicións meteorolóxicas adversas e asegurando unha aplicación axeitada para maximizar a eficacia e minimizar o impacto ambiental. Ademais, en canto a outras incidencias na viña, o organismo observou síntomas de erinose na maioría dos predios, aínda que nas viñas adultas non adoita ser preciso tratamento, salvo en casos graves en plantas novas. Tamén se detectaron danos puntuais por caracois e roturas de follas tenras a causa do vento, sen relevancia xeral.
pasada a fase de brotación, agora de día a día tamén xa vimos como os brotes xa empezan a medrar, a desarrollarse. Na maior parte dos viñedos pois estamos entre 4 e 6 follas xa estendidas, xa se empezan a ver os primeiros racimos, entonces, bueno, xa estamos camiñando hacia o desarrollo e xa vemos, bueno, que estamos en plena campaña xa. O mildio é unha enfermidade que vai acompañado o seu ciclo co ciclo de brotación do viñedo, non? Entonces xa a espora xa fai un mes que está madura e xa hai condicións climáticas, hai humedade e temperatura para que se desarrolle o mildio a medida que se vai desarrollando o viñedo. Entonces as primeiras infeccións primarias xa apareceron ou xa se deron as condicións fai en torno a 15 días, as primeiras manchas xa se viron a semana pasada, de momento moi puntual, e agora como coa baixada de temperaturas e a chuvia eses ciclos van máis lentos e posiblemente hacia o final desta semana, este fin de semana, empecemos a ver as primeiras manchas xa un pouquiño máis, non xeralizadas, pero máis fáciles de encontrar nos viñedos onde non estuveron ben protegidos antes destas chuvias, non? Entonces, bueno, estamos en plena campaña, de todos os anos, non? É dicir, é algo nada anecdótico, pero sí que temos que estar previstos facer as cousas para que isto realmente pois quede así nunha anécdota. A plaga principal é o mildio para o que máis incidencia ten, tamén o oidio, pero o tema do mildio. O mildio necesita agua líquida, chuvia, tuvemos, e despois temperaturas de máis de 10 grados que tuvemos. Estes últimos días, aínda que hai chuvia, a temperatura é baixa. Entonces o mildio desarrollase, pero é máis lento que cando hai pois chuvia e temperatura alta, non? Entonces tamén tuvemos unha previsión, fixemos as aplicacións a maior parte dos viticultores antes das chuvias, que é a recomendación. Quen non o fixo é interesante facelo xa, pero xa posiblemente xa non só con un produto preventivo, sino tamén con algo de corte, porque a realidade é que, aínda que nós non o vexamos, o mildio xa se está desarrollando dentro dos tecidos verdes da viña, tanto nos brotes como é fácil de que xa algún racimo, se vamos á viña e o vemos que ten forma de S, ese racimo xa caeu a mala sorte de cair aí unha espora e xa está afectado, non? Entonces, para que iso quede así e non vaya a máis, temos que seguir protexendo pois cunha cadencia de en torno a 10-12 días e sempre na maior parte dos casos antes dos episodios de chuvia, que é o que vai a favorecer ou a que vai a provocar que vayamos en preventivo, porque tamén as ferramentas que temos, os produtos fitosanitarios que temos ahora, a maior parte son preventivos e cada vez pois son máis respetuosos co medio ambiente, pero tamén teñen menos persistencia e menos acción curativa, non? Entonces aí os viticultores pois cada vez máis temos que estar atentos ás previsións e que non nos asuste dar máis número de pases, porque vamos a dar máis pases, pero con produtos seguramente menos agresivos que o que facíamos anos atrás. Hai unha serie de boas prácticas que temos que facer os viticultores, non? Dentro desas das boas prácticas, a primeira é aplicar cando é preciso tratar. E dentro deso, pois as condicións climáticas é un factor importante. Por encima de 11 km por hora non se pode tratar. Pero, bueno, hoxe temos ferramentas, temos unhas previsións climatolóxicas onde nos din, pois mira, a partir de tal hora, pois hai máis vento, hai previsión de chuvia. Entonces recomendamos a todos os viticultores que estean atentos a esas ferramentas, ou senón que chamen aos técnicos que lle podemos asesorar eso, para facelo sempre, pois cando as previsións meteorolóxicas así o permitan, donde non haxa risco de chuvia inminente, nin velocidades de vento de máis de 11 km hora. Normalmente é a primeira hora da mañán. Estes días, a realidade é que, aínda que choveu, tuvemos tamén marxen para facelo. Outra ferramenta importante que teñen os viticultores é a regulación dos seus equipos. Por unha parte, regular a cantidad de aire necesaria para que a gota vaya a onde están a vegetación, a onde están as follas e os brotes, pero que non traspase moito máis. E para iso hai dúas ferramentas principales. Unha é a cantidad de aire, que se regula pois coa revolución do tractor. A veces nós incluso recomendamos aos viticultores que máquinas grandes nestas primeiras veces tapen parte da admisión do aire para que non colla tanto aire non transporte. E despois outra ferramenta grande é o tipo de boquillas. Hoxe no mercado hai un tipo de boquillas que teñen o tamaño de gota máis grosa, non voa tanto, entonces pois combinando esas dúas
esas dúas técnicas, a velocidade de traballo e o bo facer dos viticultores, pois se pode facer pois do xeito máis respetuoso que se pode para facer as cousas ben, ter o viñedo protegido, pero intentando pois ser o máis respetuoso cos veciños e co medio ambiente. O obxectivo que temos os viticultores é protexer o viñedo, que a maior parte do produto que nos sale da máquina quede na folla. Todo o que non queda na vegetación é perdido. Entonces é unha perda medioambiental e económica. Entonces na nosa man está a facer ben as cousas. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Neste momento estamos no tema de suelo, é dicir, é interesante ter as cubertas vegetais recortadas pero vivas, porque senón, pois, mira, se estuveramos moi labradas, moi fresadas, a veces hai algún viñedo que incluso pode ter dificultades para entrar. Despois xa estamos facendo a primeiros traballos de poda en verde, de selección de brotes, sacar os chupóns, os brotes pois que non deberían estar aí porque nacen en madeira bella ou que están pois moi amontonados, ou en podas que fixemos demasiado largas que se quedan raquíticos. E outra das tareas que estamos facendo é colocando os difusores da feromona para o control da polilla, que é outra das ferramentas que temos para esta plaga da polilla. É como unha mariposa que pon un ovo na uva, que despois vai furar e é a porta de entrada para a botritis. Xa fai anos que estamos aplicando unha técnica de confusión sexual, se chama así. Son uns difusores que van a difundir a mesma feromona que genera de xeito natural as femias da lobesia, entonces inundamos o ambiente dese aroma imperceptible para os humanos, pero só perceptible para esa especie, e os machos non encontran as femias, entonces ou se encontran, pois é dicir, a cantidad de femias fecundadas é moito menor. Se se coloca agora, iso ten unha persistencia de en torno a 6 meses, teríamos controlado pois esa plaga durante toda a campaña e realmente desde que estamos utilizando esa técnica, pois a reducción de produtos insecticidas foi abismal, é dicir, pois con isto prácticamente deixamos de utilizar insecticidas e tuvo un efecto colateral positivo, non? Que outros insectos que había polo viñedo, que é unha fauna auxiliar, fauna útil que combate pois a araña roja ou a outras plagas de insectos, pois chegan a un equilibrio donde desde que estamos así, pois outras plagas que temos tido incidencia puntual sempre desas plagas, realmente baixamos a mínimos donde prácticamente non fai falta tratar na maior parte dos casos. O que a plaga, ao final, a selección natural fai que vai acompasada o que é a plaga co huésped, co viñedo, non? Entonces, se poñemos agora na primeira xeneración, xa vamos a ter menos población, eso suele ter 3 hasta 4 xeneracións, cantos menos poblacións haxa e fecunda nas primeiras xeracións, pois menos adultos vamos a ter e menos problemas vamos a ter no futuro. Hai que visitar o viñedo, non? A veces en algunha parcela puntual sí que vimos algún incidencia do pedrolo, que é un insecto que o que come as yemas. Normalmente cando están empezando a brotar, ahora xa o brote grande prácticamente non hai. En Ceparnova sí que cada vez vemos máis incidencia dos caracoles, o tema da ter cuberta vegetal pois non deixa de ser un sitio onde se poden agochar, e no viñedo adulto non, pero no viñedo novo pois sí que pode ser un problema e despois, bueno, estar atento ao que vaya acontecendo. Aos caracoles non lle gusta nada ter terra limpia, é dicir, encanta ter coberta vegetal, entonces no entorno das plantas, se o temos cavado, labrado, pois é o importante. A veces colocamos uns tubos protectores pois para os conexos ou para algunha outra cousa, e dentro deses tubos protectores de plástico suelen agochar eles tamén, non? Entonces vixiar de que se colocamos esa técnica pois que non haxa dentro e limpiálos. Despois de que a planta xa ten un tamaño pois 5 ou 6 follas, xa ten 50 centímetros, aínda que haxa algún, pois prácticamente a incidencia é mínima, non? Pero bueno, neste momento de brotación sí que é interesante polo menos vigilalo e poder tomar decisión se así o entendemos necesario.
O Diario Oficial de Galicia publicou a convocatoria das axudas da Consellería do Medio Rural para a reestruturación e reconversión de viñedo, dotadas cun orzamento de 4 millóns de euros, distribuídos en 2,7 millóns para o 2026 e os 1,3 millóns restantes para 2027. Estas achegas buscan adaptar as producións ás demandas de mercado, ao mesmo tempo que se incrementa a competitividade das explotacións vitícolas, se adapta o cultivo do viñedo ao cambio climático e se fai medioambientalmente máis sustentable. Coa súa aplicación favorecese a mellora das técnicas de xestión das viñas e reconversións varietais para optimizar a súa orientación ao mercado, adaptando as producións á demanda ao tempo que se preservan as variedades da nosa comunidade. Así mesmo, a través destas achegas aumenta o grau de profesionalización do sector vitivinícola galego e potenciase a remuda xeracional. Poderán beneficiarse destas achegas aquelas persoas viticultoras cuxos viñedos se destinen á produción de uva para vinificación e que cumpran coa normativa vixente. A superficie total reestruturada ou reconvertida deberá ser como mínimo de 0,2 hectáreas para aquelas solicitudes que se presenten de forma individual. Mentres tanto, para aquelas que sexan solicitadas de xeito colectivo, dita superficie será d'1 hectárea. Neste sentido, as solicitudes individuais que formen parte dunha presentación colectiva terán que ter como mínimo 0,2 hectáreas. En todo caso, a superficie máxima elexible será de 5 por persoa viticultora. A axuda á reestruturación e reconversión só poderá concederse para operacións relacionadas con replantacións con ou sen sistema de condución, para a reconversión de viñedos por cambios de variedades sobre enxertado ou para a mellora de técnicas de xestión, así como para a replantación de viñedos cando sexa necesario por motivos fitosanitarios por orde da autoridade competente. Estas axudas complementanse co resto de liñas executadas polo Goberno autonómico para impulsar este sector, consolidado como un dos piares da economía galega, para as que o orzamento ascende ata os 12 millóns de euros anuais. Neste sentido, compre destacar as partidas para financiar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas ou a súa promoción en mercados de terceiros países. Do mesmo xeito, salientan os apoios para a conservación da contorna paisaxística da Ribeira Sacra, así como para facilitar a actividade dos consellos reguladores ou impulsar programas de calidade. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A denominación de orixe Rías Baixas inaugura a tempada de premios cun total de 32 marcas galardoadas no 24º Concurso Internacional de Viños Bacus, 10 máis que en 2025. Un certame vinícola no que 5 Rías Baixas das anadas 2018, 2024 e 2025 foron distinguidos co Gran Bacus de Ouro, ou conseguir unha puntuación superior a 93 puntos. 5 distincións que sitúan a Rías Baixas como a denominación de orixe de viños tranquilos con máis grandes Bacus de Ouro nesta edición. Ademais, outros 21 viños desta denominación recibiron o Bacus de Ouro con máis de 89 puntos, dos cales 7 son da anada 2025, outros 7 de 2024, un da anada 23, 3 da de 2022 e outros 3 de 2020. 20 deses Bacus de Ouro son viños brancos, mentres que un dos premiados é un tinto da anada 2024. Finalmente, 6 viños foron premiados co Bacus de Prata con puntuacións entre 85 e 89 puntos, 4 da anada 2024 e 2 da anada 2025. O 24º Concurso Internacional de Viños Bacus reuniu en Madrid un total de 1.540 viños procedentes de 17 países, onde España se alzou no máis alto do podio, seguido por México, Bolivia, Perú, Arxentina, Uruguai, Brasil e Portugal. República Checa, Italia, Xeorxia, Australia, Alemanha e
Eslovaquia completaron o podio internacional de Bacus 2026. Esas 1.540 referencias foron valoradas a través de catas a cegas por un xurado integrado por 100 catadores procedentes de 26 países. Promovida pola Unión Española de Catadores, a cita consolídase na súa edición número 24 como un dos gran cru do calendario anual de grandes concursos vinícolas do mundo. Unha referencia internacional avalada polo rigor e independencia da Unión Española de Catadores como organizadora dende 1996 e pola participación dun centenar de prestixiosos líderes de opinión nacionais e internacionais como xurados de Bacus 2026, incluindo Masters of Wine, Masters Sommelier, catadoras, importadores, responsables de compras e comunicadores. O certame está recoñecido polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e avalado pola Organización Internacional da Viña e o Viño e a Federación Mundial de Grandes Concursos de Viños e Licores. Arranca o calendario de festas vitivinícolas de Galicia. A subzona ribeira do Ulla da denominación de orixe Rías Baixas viviu a pasada fin de semana a súa festa grande. O Concello de Vedra acolleu a 44ª edición da Exaltación do Viño da Ulla, unha cita dirixida a recoñecer os mellores viños deste territorio e a celebrar o traballo anual dos seus viticultores e das súas adegas. Dentro da cata oficial que buscou os mellores das colleitas 24 e 25, o primeiro premio recaeu en Barallobre, da adega do mesmo nome instalada en Vedra. O segundo foi para Alargo, de Gómez y Rial, do Concello de Teo, mentres que o terceiro marchou para Vila de Cruces, co Sin Palabras V186 de Castrobrei. Ademais de boviño, a cita non faltou a mellor gastronomía. Os concellos da contorna fixeron as súas achegas con racións gratuitas pros asistentes. Así, puideron degustar dende o pan con chourizos a sidra da Estrada, o pincho de pan de Galicia con chicharrón e queixo do país de Teo ou o galo de curral con fabas de Vila de Cruces, ata as filloas de Lestedo recheas de boqueixón ou a tosta de queixo de touro, entre outras receitas. Tampouco faltou o pregón, que nesta edición correu a cargo do director de Turismo de Galicia. Xosé Manuel Merelles destacou no seu discurso o traballo do sector vitivinícola e a beleza e potencial da subzona. Ademais, recolleu a demanda do alcalde de Vedra, Carlos Martínez, que esta exaltación do viño do Ulla sexa declarada de interese turístico. A subzona ribeira do Ulla forma parte da denominación de orixe Rías Baixas dende o ano 2000. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.